sí que sabemos as especies que máis abundan en Galicia, curiosamente, aunque moita xente non lle parecera, dependendo da zona na que vive, son as frondosas autóctonas. Os piñeiros, os carballos, castiñeiros, freixos, etcétera, ocupan o 43% da superficie arbolada, que son unhas 630.000 hectáreas. É dicir, que isto non é un monocultivo, como se dice. O que máis abundan en toda Galicia, incluindo, por suposto, a provincia de Ourense, de Lugo e Pontevedra, que ali hai zonas de montaña con bastante máis frondosa do que parece, son as frondosas. E despois, os piñeiros e eucaliptos están prácticamente empatados con 30 e 28% da superficie arbolada. Si é certo que os piñeiros, como decimos, tenden a disminuir e os eucaliptos a aumentar. Probablemente mañán, polo que se filtrou, nos van decir que xa os eucaliptos igualaron aos piñeiros no territorio, que estamos falando dunhas 430.000 hectáreas de piñeiros e de eucaliptos. É dicir, que en Galicia é sitio para todo, que temos un monte que é moi diverso, máis do que a xente pensa, xa digo, porque parece unha sorpresa para moita xente que non é do sector, cando lle dis que o que máis hai no territorio, curiosamente, siguen sendo as frondosas. O importante é que o eucalipto non este donde non debe estar, e xa sabemos onde non debe estar, como decíamos, nin en terras agrarias, nin sustituir frondosas valiosas, nin estar nas ribeiras dos ríos, pegados aos ríos, nin onde hai fontes, nin nos espacios naturales protegidos. Unha vez que cumplimos se se cumple esas determinacións que xa ten a norma, que en un momento dado poda baixar un pouco a superficie de piñeiro porque aumenta de eucaliptos, ou ao revés, que tamén hubo épocas en que baixaba de eucaliptos porque aumentaba o dos piñeiros. Para mí eso non é un gran problema. Si é verdad que ahora mismo temos un problema a maiores que apareceu mentras estaba a moratoria en marcha, que este que decíamos antes desta enfermedad que está secando os piñeiros, e eso nos obliga a efectivamente, pois, a ampliar esta moratoria a outros 5 anos, pero con esas medidas de flexibilización para que gañemos tempo en poñernos a traballar para buscar solucións científicas a ese problema da seca dos piñeiros e que podan volver ser competitivos.